Señor Feijóo, falaba antes, presumía de ter vendidos os asteleiros privados. Dígolle, xa que fala de sindicatos, que os sindicatos da comarca de Ferrolterra están en pé de guerra. Xa hai convocada folga xeral. As gradas, señor presidente, están baleiras e temos fame. A mentira é o seu sinal de identidade. E a mentira fíxose eco xustamente no último pleno no que vostede non foi quen de respostarlle a esta borreira. Señor Feijóo, vostede dixo que non sabía a que se adicaba o señor Marcial Dorado. Dixo mesmamente nun xornal que é o ABC, decía directamente que lle preguntara o seu amigo Manuel Cruz e que efectivamente lle decía que non sabía a que se adicaba. E vostede chegou a afirmar, probablemente non me dixo toda a verdade. O que non lle está dicindo a verdade os galegos e galegas, señor presidente, é vostede. Quen era ese amigo íntimo chamado Manolo Cruz, señor Feijóo? A que se adicaba o señor Manolo Cruz? Aparte de ser guerrillero de Cristo Rei e de servir aos servicios da Brigada Político-Social en Ferrol e andar con pistola, señor Feijóo, o seu amigo adicábase ao narcotráfico, señor Feijóo. O seu amigo que ben conhecía vostede adicábase ao narcotráfico. Ese amigo tan vencellado a outro alto cargo que hoxe tesoreiro do Partido Popular que se chama Romai Becaría, señor Feijóo. Romai Becaría. Gustaríanos saber, señor presidente, ¿sabía vostede das actividades ilícitas dese testaferro de Marcial Dourado ou non? Tampouco sabía quen era o seu amigo Manolo Cruz. Non sabía vostede, a pesares, señor Feijóo, de que efectivamente, como vostede dixo, presumía moito de ser o seu amigo. E casualmente, señor Feijóo, ¿por que na trama Gürtel, cando era secretario de organización, o señor Pablo Crespo, o maior ingreso procede de Galicia? ¿Hai financiación ilegal no Partido Popular, señor Feijóo? ¿Nos pode explicar a súa amizade ou tampouco sabía realmente quen era ese guerrillero de Cristo Rei? ¿A que se adicaba? Porque en Ferrol sabemos todos e todas a que se adicaba. Ata os seus cargos do Partido Popular saben efectivamente que se adicaba ao narcotráfico. Esas son as súas amistades, señor Feijóo. Vostede mentiu a esta Cámara e aplicando a súa doctrina non lle queda máis remedio que dimitir. Non é noble e honesto para estar presidindo a Xunta de Galicia. Que corra a lista do Partido Popular, señor Feijóo. Pero vostede, con esas amizades, non pode seguir gobernando o noso país. Pídolle, por favor, que me diga si tampouco sabía quen era Manolo Cruz, señor Feijóo. Non sabía das súas actividades ilícitas. E tamén pregúntolle, é certo, señor Feijóo, que vostede chamou ao Sergas cando morreu Manolo Cruz, o seu amigo, para decir que non se lle fixera a tousa? É certo, este feito, señor Feijóo. Pregunto. Remate, señora Díaz, por favor.